Bos días. O meu nome é Mario Gradín e son doutor en Estudos de Lingüística pola Universidade de Vigo. Na actualidade, compatibilizo a miña actividade docente como profesor de castelán e de galego como linguas estranxeiras en Praga, na República Checa, e coa miña actividade investigadora, centrándome fundamentalmente nas liñas da sociolingüística e da análise crítica do discurso. Nos últimos anos, o meu principal obxecto de estudo foi o discurso lingüístico de Galicia arredor das políticas lingüísticas educativas desenvoltas no país nos últimos 20 anos, nomeadamente a través dos decretos 124/2007 e 79/2010. Entón, nun contexto sociolingüístico como actual, no que o galego se atopa nunha situación de clara desvantaxe, considero que os traballos críticos posúen unha importancia fundamental non só para analizarmos cales son as consecuencias das políticas lingüísticas actuais, que resultan claramente prexudiciais para o galego, senón tamén para propoñermos alternativas de políticas e, polo tanto, de discursos lingüísticos que contribúan a normalizar o galego e acadar deste xeito a súa recuperación social.